Damos comenzo ao pleno extraordinario. O motivo da tramitación é como finaliza o que en este caso o contrato do SAF antes do pleno ordinario, se houve que facer o extraordinario por a prórroga antes de finalizar o contrato e a solicitud de subvención que antes de que finalice o prazo. Sí, tomamos ese punto primeiro do día da ratificación, esta aplicación, e votamos urxencia, entón. Votos a favor da urxencia. Vale. Vale. O punto 2. Sí. Expediente 1452/2021, primeira prórroga do contrato de servicio de axuda no fogar do Concello de Poio, adxudicado á empresa Idades SL. Nada, decir, a prórroga do contrato existente. Votos a favor? Ou se queres intervir. Sí, si queren. Sí, está de acuerdo. Vale. Pois entonces... Sí? Sí, votamos. De forma unánime. Sí. Vale. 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 O punto 3, expediente 3439/2024, aprobación proxecto de solicitud de subvención á Deputación, recuperación dos entornos tradicionais e mellora da mobilidade peonil entre Casalbito e Padrón. Ben, este é o proxecto que se vai a presentar, en este caso en Diputación, destinado á línea de financiación do lo que é o plan extraordinario de Diputación. O proxecto pasou por Comisión de Urbanismo, se mal non recordo, xa fai 2 ou 3 semanas, e o proxecto, en este caso, de humanización do entorno desde Casalbito á praia do Padrón. Se trae a pleno para aprobar en pleno e, en este caso, presentar a solicitud xa formalmente na Diputación de Pontevedra. A respecto deste punto da orden do día, queríamos facer unha pregunta. Como a semana que ven vai haber un pleno ordinario, queríamos saber cal era o motivo de que, por exemplo, se inclúa neste pleno extraordinario. Hai algún... Sí, porque remata o 22. Este venres. Vale, ese é o motivo de que teña que vir a este pleno. Vale. Sí. Sí. Bueno, como xa dixemos na Comisión de Urbanismo, creo que é unha pena, e de feito plantexámoslo así en urbanismo, que sería necesario ou conveniente que unha subvención da Diputación donde nos fan unha chega de 900.000 euros, donde o Concello ten que poñer a maiores o 25%, estamos a falar que o total do importe do proxecto podría ascender a 1.150.000, máis ou menos, quitando algúns picos. Nos parece que é unha pena presentar un proxecto por 726.000 euros, cando se podría aproveitar o total da subvención e alcanzar os 1.150.000 euros. Entón, nós na Comisión de Urbanismo plantexamos a posibilidade de incorporarlle mobiliario urbano, incluso aumentar o ámbito de actuación chegando a algún outro vial adyacente, porque ten que ser un proxecto único que teña continuidade. Entón, bueno, creemos que é unha pena solicitar 722 pudendo solicitar máis. E logo, con respecto ao proxecto, tamén nos chama a atención que o proxecto é un proxecto que se había feito co Ágora, tamén a través dun plan de Diputación, e que se modifica no sentido de cambiar o pavimento, non? Tiña un diseño diferente, se modifica o diseño cunha régola no medio do vial para recollida de pluviales. Bueno, queríamos saber por que se cambia esa parte do proxecto e logo, bueno, pues estamos a favor de que se mellore esa zona, unha zona que está degradada, que necesita unha actuación urxente, unha zona que require de mellora de servizos e que require, pois, é un entorno agradecido, que a actuación vai a quedar ben, e sobre todo eso que manifestamos en Comisión de Urbanismo, non? Que é unha pena que perdamos ao redor de 350.000 euros. Sí. Vamos, primeiro,
o que é a subvención vai por tramos, é dicir, os tramos de máis de 1 millón de euros, os proxectos serían para concellos de máis de 20.000 habitantes, nos estamos no tramo anterior, logo a cantidade sería inferior a, non chegaríamos a 1 millón de euros en este caso, ese sería o tramo para os concellos de máis de 20.000 habitantes. En segundo lugar, como seguramente o coñeces mellor que a nós, o de, a día de hoxe, na Diputación de Pontevedra, con distintos concellos, ainda siga habendo contenciosos e están pendientes de suicio moitos proxectos, cando falamos de confirmar a continuidade e o ámbito onde se actúa, é dicir, nos entendemos que este é un proxecto continuado, inda que chega hasta a Praia do Padrón e atraviesa o que é en este caso un paso de peóns, se fixo esa consulta si se considera continuado, pero o que hai que ter cuidado con estes proxectos, porque non é a primeira vez que quedan fora das líneas de subvención e incumplen o que son as bases do que son a línea de subvención, cando se pretende meter distintos tipos de viales e hai que chegar a ese acordo si é dentro do ámbito ou non. Logo, para evitar quedar fora desta línea de subvencións, para evitar perder esta subvención, como xa pasou en outros lados, e como a día de hoxe hai concellos que siguen con procesos abertos judiciais contra a Diputación porque houve este tipo de problemáticas, si metendo outro tipo de viais cumprían ou non, o que se decidiu foi optar polo proxecto que xa existía, tamén pola experiencia que temos en outras zonas onde se actuou únicamente con materiales como adoquíns, pois vendo as experiencias que temos e os problemas que estamos tendo noutros lugares, se pasou a actuación a outro tipo de pavimentos, é dicir, vai con uns formigóns e con unha sección central dun adoquinado, pero sobre todo o que non queremos é repetir problemáticas que estamos tendo noutras zonas, con roturas de mangueiras de traídas de auga que despois nos obrigan a levantar varios tramos do propio adoquín. Logo, técnicamente, pois o que se decidiu foi cambiar eses pavimentos, que o ámbito de actuación sería todo, e o que rebaixa o que é o custo do proxecto é neses tramos, non en todos, sino que en algúns tramos, o que se foi é cambiar o adoquín por ese formigón pois tratado e creemos que os acabados tamén van a quedar moito mellor e mellor rematados incluso. Sí. Nada, un pouco fío do que da anterior intervención, queríamos primeiro o motivo de cal era a urxencia de que viñera, porque, bueno, entendo que estaban xustos plazos a hora de presentar este proxecto, e, bueno, decir que estamos de acordo, bueno, xa así o manifestamos na Comisión de Urbanismo. Era unha proposta, un deseño que nos xa tiñamos iniciado aquí no Concello, compartimos, creo que é importante poder recuperar todo o que esa zona, unha zona que ademais se vai a conectar con Conbarro, recuperar toda a zona de Casal Víctor, sería interesante tamén poder seguir facendo novos tramos e seguir recuperando novas zonas, e, bueno, o noso voto vai a ser a favor. Sí. Vamos a ver, aquí hai varias cuestións que hai que decir. O proxecto anterior era un proxecto de hormigón, igual que se vai a facer agora, pero con enlosado de pedra. Levaba un deseño con pedra nos perímetros das casas para alinear os accesos ás casas para que esa zona fora regularizada, e logo con elementos de pedra que cruzaban o vial. Non era adoquín, era un sistema de lousas de pedra e hormigón, tal e como vai agora no proxecto. Se cambia o deseño, bueno, é unha cuestión de criterio, non temos nada que decir, pero nos chama a atención que un proxecto que está rematado se modifique. Logo, con respecto aos tramos que fala vostede, teño as bases aquí, de 10.000 a 20.000 habitantes, que é o caso de Pollo, a aportación achega son 900.000 euros, máis un 25% que ten que aportar o Concello, é dicir, un 75% de Diputación, 25% Concello, e a chega que fai a Diputación ten un máximo de 900.000. Por lo tanto, son 900.000 máis o 25% que podría aportar, que ten que aportar o Concello. Por lo tanto, estamos a falar de un total que ronda o 1.150.000. Por lo tanto, é unha pena que se soliciten 726, cando podemos acceder a 1.150.000. Con respecto da continuidade,
Sí, o proxecto ten que ter continuidade, ten que ser un proxecto único. O que vostede fai referencia de concellos que reclaman que incluso foron ao contencioso, fan por a cuestión subxectiva, de valoración subxectiva, como este ano tamén hai valoración subxectiva, hai concellos que non están de acordo coa valoración que fixo a Diputación, e eles entenden que debería ter maior puntuación. Pero o tema do ámbito do que sea un proxecto único simplemente o que refire é que ten que ser un proxecto continuo. E se podría incluir, por exemplo, Camiño Casás e non perder esos 350. Se mantería a continuidade, se mantería a integridade do proxecto e conseguiríamos chegar ao máximo da subvención concedida para non perder esta cuantía, como digo, de 350.000 euros. Entón, bueno, eso, o tramo é o que digo eu, entre 10.000 e 20.000, 900.000 da chega da Diputación, non hai adoquín no proxecto, eran lousas de pedra no proxecto que se fixo a través do Ágora cunha subvención tamén da propia Diputación e, insistimos, é unha pena que non se incluya Camiño Casás para incrementar a cuantía e agotar o máximo da subvención disponible, non? Que queremos que é unha pena. En calquer caso, estamos a favor do proxecto, insisto, é unha mellora necesaria para un entorno que require modificación de servizos, require darlle un tratamento do pavimento que está moi degradado, polo tanto, estamos a favor da actuación. Pero o que decimos é eso, que é unha pena que se perdan 350.000 euros por non ampliar o ámbito, non? E tal e como manifestamos na Xunta, na Comisión de Urbanismo. Moitas gracias. Sí. Ben, primeiro dúas cuestións. Non se pode perder algo que non se ten. Decir, a día de hoxe, nos vamos a presentar un proxecto e esperar, en este caso, pois non perder a subvención como nos sucedeu no proxecto de Viñas, por exemplo. É dicir, nos, de momento, non perdemos nada, o que vamos é a optar unha subvención. Unha subvención, repito, máxima de Diputación, non de 1 millón de euros. Máxima, a subvención da Diputación son 900.000. Nos, o máximo que se podría recibir son 900.000. Non quere decir que nos vayan a dar 900.000. Quere decir que se podría presentar un proxecto, en este caso, de 900.000, que sería a subvención máxima de Diputación, e nos faríamos unha aportación do 25%. Decir, nos extraña ahora que se fale de Camiño Casás, cando, como ben din vostedes, é un proxecto que vostedes iniciaron co Plan Ágora e vostedes non incluíron o Camiño Casás nese plan. E volvo a decir, hai resolucións de perder proxectos en Diputación por decir que ese proxecto non era e non estaba nun único ámbito. Logo, nós o que non vamos é a correr un risco por intentar introducir un camiño que, repito, non está no proxecto orixinal, e non vamos a correr o risco de perder unha actuación desde Casalbito ata Praia do Padrón por arriscar e meter ese camiño e que nos poida vir unha resolución dicindo que estamos fora dun ámbito ou que non se considera continuado, porque aí entraríamos na parte xa donde non serían unha puntuación obxectiva, senón que sería a valoración. Nos esperamos que poida ter éxito este proxecto, creemos que é importante porque vai a servir de conexión de dúas parroquias, tanto en este caso da propia parroquia de San Xoán como da parroquia de Combarro. Vai a ser un novo acceso, sobre todo dando prioridade aos peatóns, e vai a contribuir a que se poida acceder pois de forma máis segura ao entorno e ao conxunto histórico de Combarro. Creemos tamén que vai a ser unha boa aportación segura para o sector do marisqueo, porque vai a dar outra alternativa, sobre todo nos meses de inverno, que os inicios do que son os horarios de marisqueo moitas veces son horario nocturno e van a poder ter unha zona de tránsito máis segura. E tamén hai que recordar que é unha das zonas onde temos unha das rutas, de decir, que por sorte ten bastante tránsito e bastante éxito, e esperemos que deste modo pois sexa para os peregrinos un tránsito tamén máis seguro. A idea é presentalo pois en tempo e forma, e agora, bueno, esperar a que por parte da Diputación se resolva e que teñamos, bueno, o éxito de poder conseguir a financiación para poder levar a cabo este proxecto que entendemos que vai a cambiar moito a calidade de vida dos veciños que viven no entorno de Casalbito, no entorno, en este caso, do Padrón e no entorno do que son dúas parroquias importantes como a de San Xoán e a de Combarro. Bueno, votos a favor?
Moi ben, ser un pleno extraordinario non contempla o turno de rogos e preguntas. Bos días a todos e a todas.